Bueno, eu son basicamente a produtora, isto quero dicir a que trato de conseguir os medios económicos para desenvolver os proxectos de contraproduccións e tamén en moitas ocasións traballo como axudante de dirección e en moitas outras tamén colaboro no vestiario, o sea que é unha tarefa, o sea, é multifunción, ¿no? Porque dadas as circunstancias económicas, supoño que xerais das empresas de artes escénicas, hai que facer un pouquiño de todo, non dá para centrarse nunha tarefa única. Somos unha sociedade anónima, limitada, somos unha sociedade limitada, somos dous socios, Cándido Pazó máis eu, e temos a unha persoa que nos leva máis os asuntos administrativos do día a día, que é Lilian Portela, e despois temos como servizos externos de asesoría, xestorías e todo isto. E, bueno, temos normalmente un encargado técnico, que é Alfonso Castro, co que traballamos. Ese é o personal básico, digamos, da empresa. Somos 4 persoas. Previamente... Bueno, antes de que isto fora contraproducións, esta empresa chamábase Abra Palabra, que nacera con unha filosofía un pouco diferente, orientada basicamente a un tipo de teatro que era baseado na palabra, por eso no texto que se chamábase así. Eu daquela, como me dedicaba a outras cousas, tamén era representante de actores e actrices, pois só producíamos aqueles espectáculos que escribía Cándido Pazó ou que interpretaba Cándido Pazó. Eu deixei o mundo da representación, entón decidín dedicarme única e exclusivamente ao mundo do teatro e á produción teatral, e por iso foi o cambio de nome, para darlle cabida tamén a esta empresa, a outros creadores, non só a Cándido, ainda que sexa el socio. Agora acabamos de dirixir, por exemplo, con Cristina Domínguez, ou estamos abertos a proxectos tamén que nos propoñen, ou xa digo, calquera outro tipo de linguaxe, por iso xa non estamos centrados nese teatro de textos, senón que pode haber propostas máis diversas. Bueno, esa é unha parte ben importante, evidentemente, pero eu, sobre todo, por intuición, porque un nunca sabe que vai pasar, pois, por exemplo, o Tolleito de Inishman non é unha proposta nin unha decisión desta empresa, foi Santi Romai que chegou co proxecto, lemos o texto, eu lin o texto e tuve unha intuición de que podía funcionar, sobre todo que che parece atractivo, que te atrape e que che guste. Cristina Domínguez e as actrices das do Peixe propuxeron repetir a fórmula, pensamos nun tema e tamén nos atrapou, eso é un pouco que te seduza a proposta, non hai... Home, a parte de que sexa e que vexas que é viable económicamente é importante tamén, non? Pero nós temos un proxecto, por exemplo, agora para decembro, que é unha ópera de pequeno formato, que sabemos que non se vai facer tampouco unha gran distribución, pero sí que nos, non sei, é como que nos atrapa un pouco ese xénero, de repente probar unha cousa nova, entón tamén imos pa diante con propostas un pouquinho máis arriscadas. O Tolleito de Inishman foi un proxecto moi complicado porque evidentemente recibimos unha axuda da Agadic, pero é unha axuda bastante insuficiente porque é un espectáculo dun formato grande e neste caso contamos ca colaboración do FIOT, de Carballo e tamén coa colaboración do Concello da Illa de Arousa. Entón, entre estes tres e a nosa propia aportación evidentemente empresarial, que é grande, e logo queda botar contas, cantos bolos precisas para recuperar esa inversión, pero creíamos que o espectáculo iba a ter unha boa acollida, como así foi, entón non é que se gane ou prácticamente nada, pero para cobrar todos e quedar máis ou menos a pre, sí que vai dando. Son moitas contas e moitas horas de contas, que é o que facemos basicamente, pero, xa digo, foi moi complexo,
De feito, non nos daba para ensayar nin siquiera 2 meses, tivemos que facelo nun mes e medio. Non son condicións ideais para crear, pero, bueno, tamén botamos man de actores moi experimentados e actrices moi experimentadas e o resultado foi, creo que medianamente bo. Bueno, máis ou menos eu diría que un 50% sí que o pon a administración, a GADIC, entre o Concello de Carballo e a illa un 20%, máis ou menos, e a empresa un 30%. Nós, agora mesmo, co Tolleito, tiñamos un pouco de medo, é verdade, na distribución, porque é un espectáculo de 8 actores e actrices, entón os cachés son altos, é un caché, bueno, relativamente alto, tampouco é que sexa moi alto, pero, bueno, sabemos que hai moitos concellos que non alcanzan. Entón, por un lado, estamos na rede, e por aí saíron bastantes funcións, e tamén botamos mans das subvencións á distribución, na que, nese caso, podemos ir a concellos máis pequenos, no que nos pedimos máis ou menos a mitad ao GADIC, e así a ese concello tamén lle sae máis ou menos a mitad de precio. Entón foi un pouco as dúas vías de distribución as que facemos normalmente con todos os espectáculos. Para sobrevivir, digamos, e nós para sobrevivir precisamos alrededor de unhas 100 funcións ao ano. Entón, temos para sobrevivir, digo, sí. Entón, máis ou menos estamos nos movendo nesa cifra, porque temos bastantes espectáculos. Agora mesmo en cartel temos o Tolleito, temos Nacidas Libres, temos Memorias dun neno labrego eternamente, que xa vai por cerca das 200 funcións, e logo tamén temos a parte de Cándido como contador de historias. Entón, entre todos eses produtos, agora en outubro estreamos en coproducción co FIOT, que nese caso tamén a financiación xa non é, a GADIC aí xa non participa, pero si o FIOT, estreamos en outubro outro espectáculo sobre Eduardo Pondal. Entón, máis ou menos, tratamos de ter uns 4 ou 5 espectáculos en cartel para poder chegar a estas cifras de 100 bolos ao ano. Bueno, as peores é o verán, porque no verán a actividade teatral pequena, salvo os festivais, pero competir nos festivais son poucos e é complicado porque somos moitos, hai moitos espectáculos. Entón, digamos que xullo, agosto e parte de setembro é a peor época, e despois así as máis potentes son outubro, novembro e febreiro, marzo, abril, maio. Esas son as... canto máis actividade temos, claro. No. É verdad que, nese sentido, sí que as cousas melloraron un montón, isto hai que dicilo, porque nós temos esperado, nalgún caso, hasta 3 anos para cobrar un bolo, non? Pero agora hai concellos que sí son moi rápidos, sabe menos de 15 días, é prácticamente imposible que che paguen, pero xa hai algúns que a 15 días, 3 semanas sí que pagan. E despois, bueno, eu creo que podemos poñer unha media de 2-3 meses, que para nós é bastante complicado porque nós sí lle temos que pagar a todo o personal. Entón é un continuo adiantar cartos porque nunca che chegan os cartos antes de que ti teñas que pagar. Eso é un pouco complicado. Pero, bueno, as cousas melloraron, despois sempre quedan estes concellos desastres que tardan 9 meses, un ano, estes sigaventos. Prefiro falar poñer exemplo dos que o fan moi ben, que son Narón, que é, por exemplo, Oleiros, que é Vila García, que é Vigo, que é A Coruña, bueno, que hai concellos que a verdad que son moi rápidos pagando e ese é un alivio para nós. E incluso a GADIC paga bastante rápido. Solo teñen aí esa tardanza cando cerran o ano, esta cousa de cerrar o ano en outubro, despois hasta o ano que ven non cobras, aí é de cando está a cousa complicada, pero depois ao longo do ano tamén son bastante rápidos.
A ver, a GADIC chamase Axencia Galega de Industrias Culturais, entón é ridículo xa en si mesmo, porque industrias, que industrias, non? Porque ti estás me entrevistando a min e eu estou che dicindo que aquí temos basicamente unha persoa traballando, dous socios e Alfonso un técnico, vaya. Entón, e nós consideramos que ainda non somos das empresas que nos vai mal dentro do panorama teatral galego, pois tampouco somos das máis bollantes, pero non somos das peores. Entón, de que estamos falando? Eu creo que deben de... Eu discuto moito ali en Agadic, eu creo que teñen que apostar por fortalecer, non só dar axudas puntuais á produción, senón que aquí debera de haber unha serie de empresas que agora mesmo... O que non se entende, por exemplo, é que unha empresa, poñamos por caso como Chévere, que está cumplindo os seus 30 anos, non teña unha estrutura sólida. Non sucede isto en Galicia e é moi extraño, porque se nos fixamos noutras empresas en Cataluña, por exemplo, hai xa empresas, non sei, moi potentes, non? E con estruturas consolidadas, e aquí isto non sucede, porque non hai unha aposta por esa estrutura mínima empresarial e que teñamos, non sei, unha certa estabilidade. Eu creo que o sistema de axudas está obsoleto, que a rede funciona mal e é moi pobre. Quero dicir que iso require unha reformulación desde cero, porque así está claro que non funciona. Eu estou ultimamente mirando un pouco, mirando a outros lados, e sobre todo a sitios que lle vai medianamente ben, que é onde hai que mirar. Eu, o caso catalán, por exemplo, as axudas, eu creo que é un modelo interesante, aínda que habría que mirar máis, pero, por exemplo, as axudas ás empresas son trianuais, o que fai que unha empresa poida ter un plan. Aquí non podemos ter un plan, porque non sabes moi ben cando van sair as subvencións, non sabes se che van a dar ou non. Entón, todo depende de dará unha axuda, non me darán, sempre vas sobre a marcha. Entón, eu creo que unhas axudas bianuais ou trianuais farían que unha empresa estivera tranquila durante eses 3 anos e que poidera desenrolar o seu proxecto durante 3 anos. E ali danse unha parte á produción de espectáculos e outra á estrutura empresarial, e no caso de ter sala, a exhibición, non? Se non ter sala, esa parte non está. Entón, ti poderías, eso de dicir, daqui a 3 anos vou producir X espectáculos, vou nos distribuir desta maneira, quero dicir, terías unha visión un pouco de futuro. Aquí é absolutamente importante ou imposible. Entón, eu creo que xa hai que dar unha volta e facer as cousas de outra maneira. Eu creo que debemos de ser, por non botar balóns fora, porque creo que debemos de ser tanto Agadic como tamén nós. Quero dicir, ten que ser unha cousa de dous e chegar a un acordo. E que nós tamén lle temos que dar unha volta, traballar, facer unha proposta e chegar a un acordo. Eu creo que iso é fundamental. Bueno, as dúas cousas. Eu onte miraba os resultados do semestre da rede e é alucinante que poñía que había 89 compañías e 111 espectáculos contratados, que toca a un e pico bolo por compañía. 89 compañías, non sabemos moi ben de onde saen, é insostible para un país como Galicia, porque non, porque, por exemplo, un día falando con Portugal, xa falábamos de escena galega que tiña 35 compañías asociadas e dicía que en todo Portugal non había 35 compañías, como Galicia pode soportar 89 compañías, non? Iso é, pois, por un lado, hai demasiadas compañías, claro que sí, sei que responde a un fenómeno de precariedade e de que a xente ten que buscar autoemprego, porque o que volvemos ao de antes,
como as compañías estamos tan debilitadas, ou as empresas, non temos capacidade de contratación. Como a rede non funciona, non lle podemos ofrecer a un actor ou unha actriz uns salarios continuados, unha xira de 6 meses e durante 6 meses vas estar aquí, senón que ofrecemos bolos soltos, iso é moi precario. Non hai maneira de facer unha xira, é dicir, estrenamos e durante 6 meses, isto sería o lóxico e o normal, non? E o que ten que ser, pois iso é complicado. E en canto ao orzamento, non é tanto que haxa poucos cartos, sino que están mal organizados, non? Porque é certo que se a Xunta de Galicia puxera en riba o montante de cartos que destinan ás artes escénicas, pode parecer que non é tan pouco, e seguramente non sexa tan pouco, pero está mal organizado. E no caso da produción, si é pouco. Quero dicir, a nivel de Estado estáse pedindo 0,50 céntimos por habitante para a produción. Galicia está máis ou menos en 0,30. No caso de Cataluña está nun euro e pico, ou no caso do País Vasco. Pero pedimos desde xa a Federación de Empresas que todas as comunidades chegaran a un pacto para que polo un mínimo de 0,50 por habitante para a produción de espectáculos debera de ser. Suporía casi o doble, non, do que hai agora, casi 600.000 euros. Bom, é difícil de calcular. Claro, como son contratos por bolos, pois contratamos un montón, claro. O malo é que os contratamos por días soltos. Gostaríanos que eso non fose así. Pero, bueno, claro, agora como temos espectáculos con elencos grandes, pois ao mellor 15 persoas ou non sei, máis ou menos, tampouco así de memoria non sei. Pero xa digo, eu creo que en condicións, salvo estas dúas persoas que temos máis ou menos de seguido, en condicións regular. Bueno, ese é outro tema complicado, porque salir fora de Galicia económicamente non compensa. Entón, as axudas tamén para salir fora de Galicia son mínimas e incluso rozan o absurdo. E despois temos un problema engadido que o convenio de actores e actrices oblíganos a pagar na viaxe de ida medio bolo e na viaxe de volta outro medio bolo, o sea que os cachés para salir fora prácticamente se nos duplican. Entón, competir con esas condicións, con lugares nos que ni sequera hai convenio, é moi difícil. Quero dicir que esta é outra cousa que tamén temos que mirar a nivel estatal entre todos, que polo menos haxa uns mínimos para todos, porque, claro, convenio hai en Cataluña, en Galicia, pouco máis, non? Entón, é moi difícil competir nese caso, e con espectáculos medianamente grandes xa é complicadísimo. Si que Cándido sae moito fora, pero un unipersonal e el sendo socio da empresa, pois podes arriscar. Pero con espectáculos grandes é moi complicado. Claro, é que non podemos abrir mercado fora, estamos negociando o convenio ca Asociación de Actores e Actrices para ver como podemos solucionar isto e desde a Federación ver que haxe eso, un mínimo, agora que se está discutindo tamén sobre o Estatuto do Artista, e que se está negociando co Goberno Central o tema do Estatuto do Artista, ver que haxa un mínimo para todo o Estado. Despois, cada comunidade, evidentemente, ten as súas particularidades e terá os convenios, pero un mínimo ten que haber. Un mínimo común denominador ten que haber para todos, porque senón é moi difícil, porque este mercado non chega e salir afora é complicado. Non. A outra xente dirá que sí. Sí. Quero dicir, depende dos produtos que ti queiras facer. Se queres facer teatro comercial, puramente comercial, eu creo que é viable
facelo sin axudas públicas. Pero, bueno, isto é unha escolla que é super respetable, evidentemente, pero creo que non só debe de haber ese tipo de teatro, que debe de haber unha... Quero dicir, é viable a danza sen axudas públicas? Non. E é máis, é obligación, eu penso que da administración, axudar a que haxa danza, e evidentemente non lle vai ser rentable económicamente a unha empresa de danza ou diversas linguaxes que teñen que estar aí. Bueno, pois, eu que sei, o Rei León ou... Quero dicir, este tipo de teatro, ou teatro ao mellor con figuras moi mediáticas, e con textos máis ben así fáciles, con humor, non? Que me entendes? Bueno, con humor así que pode chegar a unha gran parte da población, ou que sabemos que hai público que se move porque ve alguén que sale na tele ou por títulos como o Rei León, como podo poñer tantos e tantos, non? Entón, falo dese tipo de espectáculos máis que nada, non? Que para min son máis entretenimento, que ten que habelo. Ainda que, bueno, o Rei León eu non o vi, pero ten unha tinta estupenda. E de público non va mal, non? Entón, falo de que ten que haber todo tipo de linguaxes, todo tipo de propostas, e algunhas, evidentemente, sin axudas públicas. Logo hai outro problemilla, que son a política de entradas. E tampouco podemos pretender vivir a taquilla cando aquí hai costume de cobrar 5 euros, no mellor dos casos tamén hai 2 euros, 3 euros, entón, despois non podes ir, poñamos por exemplo, a Arteixo e pretender cobrar 10, cando normalmente a xente paga 3 ou 5. Isto eu supoño que é unha especie de política de tampouco darlle moita importancia á cultura, non? Entón, eu sempre digo, por favor, todo que vaya menos dun paquete de tabaco ou dun gin tonic, non. Entón, claro, digo, entón, como o tabaco xa vale casi 5 euros, non sei, 5 euros xa sería como un super mínimo, pero en este casos tamén hai moito teatro gratis, e entón para nós tamén é... Podíanse facer, quizáis, fórmulas combinadas, taquilla máis fixos, pero claro, hai que subir un poquinho os prezos, senón non é viable. Bueno, vai, a ver, todos os anos son complicados, son sempre complicados, e o que falábamos antes sempre incertos, non? Por isto que che dicía, que... Pero, bueno, nós tampouco nos imos queixar moito, sabemos que, bueno, máis ou menos, non é unha cousa para botar foguetes, pero si estamos nesa media das funcións que normalmente nos poñemos como meta. Entón, daqui a final de ano temos máis ou menos coberto, e insisto, para sobrevivir, para que a empresa quede máis ou menos sin perdas e tal, si. Quero dicir que a empresa gane cartos, este é outro problema, porque depois non pode reinvertir, é moi complicado reinvertir en outros proxectos. Entón, máis ou menos, témola así equilibrada. Eu digo produtora. Non somos unha compañía, entre outras cousas, porque só somos 2 socios, Cándido máis eu. Entón, e o que digo, non traballamos sempre Cándido máis eu, polo tanto, non somos unha produtora, eu podoche producir mañá un espectáculo a ti, polo tanto, é unha produtora. Pois non sei, porque nunca tuve un outro negocio, pero quero dicir, máis alá de ser representante de actores e actrices, na que ganaba moitísimos máis cartos, todo hai que dicirlo. Entón, eu creo que, aínda que sexas produtora, que parece a parte así máis crúa deste sistema do teatro,
pero creo que, aínda sendo solamente produtora, tens que ter unha sensibilidade e, quero dicir, e un pouco de amor á arte. Era isto un pouco que quería dicir. Tens que ter, porque senón dedicarías a outra cousa. Eu creo que ninguén, non sei se noutros negocios, aquí ninguén se dedica a isto para forrarse, ni nada parecido, vocación. Ao fin e ao cabo, aínda que non sexa, eu non teño talento, evidentemente, nin para ser actriz, nin directora, nin unha cousa artística, pero si tes unha sensibilidade que está aí e que a min os procesos creativos encantame estar neles, vivilos, e por iso creo que a parte esta da vocación é importante. Non sei eu noutros negocios, e a parte económica, xa cando decides dedicarte a isto, sabes que o que hai é o que hai, non? Que non, a non ser que un día te convertas en Jesús Cimarro, pero iso é moi complicado e tampouco, quero dizer, tamén hai unha parte ideolóxica, non? De querer facer as cousas dunha determinada maneira. Bueno, eu sempre tuve, desde moi noviña, sempre me relacionei, non sei por qué, debe de ser que te empurra cara aí as túas encadanzas ou algo así. Eu cheguei a Santiago con 14 anos, eu son de Carballo, pero xa me mandaron a estudiar aquí ao instituto porque miñas irmás eran maiores e iban á universidade, e pronto empecé a ir á NASA e a relacionarme, xa conocí moi pronto a Miguel de Lira, a Carlos Santiago, un pouco, sempre estuve un pouco rodeada deste ambiente, entón sempre tuve esa querencia polo teatro, sempre iba ao Atlántico, quero dicir que estaba sempre un pouco rodeada. Depois dediqueime ao turismo, pero aquilo non me gustaba, e con un amigo da Illa de Arousa empezamos a facer cousas con Faber. Naquele momento era cousas de música, basicamente, e foi así, pouquinho a pouco, hasta agora. A ver, primeiro de todo, eu teño que mandar unha mensaxe porque a teño que mandar xa, porque esta profesión necesita de dignidade, quero dicir, que temos esta discusión de, temos un convenio, hai que respetalo. Eu sempre digo a todo o mundo, a xente cando monta un bar, unha mercería, o que sexa, que non son cousas, xa sei que non son relacionadas ca arte, pero vas montar unha empresa, isto é o que hai. Finalmente é unha empresa, entón hai que facer unha inversión, porque senón entramos na competencia desleal. O sistema é unha putada, pero é o que é. Ojalá todos poidéramos ser asociacións, pero o sistema non nos lo permite. Eu penso que en Francia, por exemplo, creo que o sistema é diferente, e temos, bueno, que meternos neste mundo empresarial que ao mellor non é o correcto, pero agora mesmo é o que hai. Entón temos que ter todos, xogar no mesmo campo de xogo e que as mesmas reglas, non? Polo tanto, hai que facer unha inversioncilla, porque todos atopemos. Eu sempre lembro que o primeiro espectáculo, evidentemente non tuve axuda, nin nada, pagueille fora la Piragua 2, sei que había que viña alguén, a Piragua 2, e non tuve que pagarlle os ensaios a todos os actores, e foi un espectáculo que tuve unhas perdas de uns 8.000 euros, pero eu necesitaba facer un espectáculo para darme a coñecer. Eu recomendo a todo o mundo que, por favor, non fagades espectáculos nos que perdades cartos, porque é horrible. Entón, unha cousa máis pequena, pero eu cometín ese erro, tamén era novata, entón non facía, ainda non sabía moi ben como se facían as contas. Isto vai no dando a experiencia, e despois, pois, moita ilusión, moito, eso, hai que ter unha vocación enorme. E eu creo que o ideal, por exemplo, no caso dos actores e actrices, penso que o ideal é que te contraten outras
outras empresas. Esperamos que sexa así e que nos sigan proliferando as compañías ou as empresas, porque non é un bo síntoma, é un mal síntoma da saúde teatral. Se nos cuidáramos, se houbera 40 empresas e 40 empresas poderan contratar ao ano a 10, 15 actores, isto xa estaba, non? Mais ou menos solucionado. Entón, pois esperamos que as cousas vayan mellorando e que isto algún día pode ser así.